Scamnus, la meschita del corpo. Un edificio histórico que foi feito polos árabes e que a Iglesia Católica ten registrado o seu nome. Isto é unha apropiación de algo que é históricamente público e de todos os cidadáns. Ante a disculpa de que pode ter un coste elevado expropiar ou reconvertir isto en un ben de dominio público, a solución é moi sinxela. Dos 11.000 millóns que aproximadamente dan a Iglesia Católica con cargo ao presupuesto xeral do Estado, poden descontarlle cando queiran o importe que lle estimen que costa esta mezquita. E deste xeito quedaría o tema resolto, que é impresentable e que se pretenda manter algo que é de todos os cidadáns, algo público, permitir que quede a nome dunha institución privada como a Iglesia Católica.